lógicamente agradecemos a vontade constructiva por parte do goberno local, agradecemos tamén, por suposto, o apoio do BNG, concítase aquí tamén no sentido do espírito da nosa moción un consenso progresista a favor do cuidado, da atención, da protección do dereito á educación. Do Partido Popular da Xunta de Galicia é que non podemos estar agardando nada, porque unha vez máis efectivamente nos presentan un protocolo o baleiro que foi contestado pola sociedade en xeral, con movilizacións das organizacións sindicais, das asociacións de nais e pais, onte mesmo, como dicíamos, pola Federación Olívica de Nais e Pais aquí en Vigo. Atopámonos con anuncios enganosos sobre o aumento de profesorado. Atopámonos, en definitiva, con que a Xunta non está efectivamente cumprindo coas súas competencias. Sabemos que o goberno local vai activar a partir de mañá, co inicio das clases de infantil e de primaria, un plan de tráfico escolar. Sabemos tamén do anuncio de ampliación do contrato de limpeza nos colexios públicos e nas escolas municipais. Coñecemos este tipo de cuestión e apoyámolas e dicimos que o Concello de Vigo non se pode enquistar agardando pola Xunta de Galicia. Temos que reclamarlle efectivamente o cumprimento das súas competencias, pero non podemos agardar, porque entón estarían quedando, digamos, sen cubrir cuestións fundamentais como a dotación completa dos centros de ensino público de material sanitario, de conexións a internet ou efectivamente a habilitación e a disposición de instalacións municipais que poidan ser necesarias para levar a cabo os desdobramentos. En definitiva, agradecemos que se dea neste pleno un encontro, como digo, da maioría progresista, do mesmo xeito que se está dando na comunidade educativa, ese encontro e esa unidade para que hoxe, 9 de setembro, saian de aquí acordos amplos que debuxan un compromiso firme do Concello de Vigo coa educación pública. Moitas grazas.